Expatriadas na Coruña, pescadores de versos, viaxeiras empedernidas dos camiños e das páxinas, cabalgadoras de peixes, asiáticos galegos, belgas na Coruña, navegantes do Ártico e outros mares, homes invisíbeis, chinesas europeas, escapadas das vacacións, inauguradoras do ano, madrugadores de libro, amantes das ondas mariñas e fartos das ondas epidemiolóxicas, veciñas da Agradorzán, visitantes doutros barrios, amigos e amigas. Grazas por vos achegar á sesión poética inaugural deste 2022 acabadiño de abrir e que esperamos esvaeza a base de luz calquera remanente sombra. A primeira das citas invernais permítenos aínda celebrar o aninovo con sede de consolo que sempre brinda a palabra. Facémolo da man de dúas voces que comparten un vagar polo mundo que, sen dúbida, ficou prendido nas paredes das súas gorxas. Nados ambos na década dos 50, na segunda metade, desprazaron a súa persoal mirada e os seus xenios creativos por distintos recantos do mundo. Foron ben distintos os lugares nos que naceron, nos que residiron por moito tempo e aqueles aos que regresaron. Para ambos, o mar é un banco inesgotable de inspiración, cultivaron tamén a narrativa, resultaron multipremiados e movéronse en círculos literarios cosmopolitas. Plasticidade e atención ao colorista detalle brillan entre os seus versos. Rigor, compromiso co oficio e fantasía. Pero focalicemos o que foi nacer en Santiago de Compostela no ano 1957. Xavier Queipo licenciouse primeiro en Bioloxía e logo en Mediciña e Cirurxía, en ambos casos pola Universidade da súa cidade natal. Contra finais dos 80 realizou varios estudos de posgrao, especialmente no Instituto de Investigacións Mariñas e tamén sobre economía pesqueira, ata que rematou por se trasladar a Bruxelas en 1989 para traballar na Dirección Xeral de Pesca da Comisión Europea. Case ao mesmo tempo, e xa desprazado da súa terra de orixe, comeza a escribir e publicar literatura en galego, sobre todo narrativa, e, de feito, o seu primeiro libro de relatos vai entrar pola porta grande ao recibir o Premio Nacional da Crítica. A aquel Ártico e outros mares seguironlle outras 15 obras en prosa, entre as que cabe salientar O Paso do Noroeste, que acadou o Premio García Barros en 1996, O Ladrón de Esperma, Premio Café Dublín do ano 2000, Dragona, que é do 2007, Extramunde, 2011, que foi Premios Xerais dese mesmo ano, o Premio Arcebispo tamén San Clemente o ano seguinte e acadou mesmo o Premio da Asociación Galega de Editores en 2012 o Autor do Ano. Tamén cabe salientar os COUA de 2016, que acadou o Premio de Narrativa Eduardo Blanco Amor, e Corazón de Manteiga, do máis recente 2020. Pero, ademais, Queipo mantén ao tempo unha frutífera e rendible faceta como tradutor literario, que, ademais de nos traer do francés ao galego a Amin Malouf e Hervé Guibert, e do inglés, por certo, a Conrad e a Joyce, fixo ya cadar o máximo galardón, neste caso en colaboración, nestas lides, nin máis nin menos que o Premio Nacional de Traducción polo Ulises de James Joyce por primeira vez en galego. O perfil cosmopolita de Queipo deixase ver na súa participación en medio centenar de publicacións colectivas en galego, catalán, éuscaro, castelán, francés, inglés, alemán, neerlandés, portugués e turco. Mentres que algúns dos seus libros foron traducidos ao castelán, portugués, francés, inglés e italiano. Ademais, dende 2007 é membro fundador do Collectif de Poètes de Bruxelles e dende 2019 do Brussels Writers Circle. Pero este singular
personalísimo, case excéntrico, con razón, non? Autor que chegou a acadar tamén o Premio Fervenzas Literarias, o da Asociación Galega de Editores e o da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega e o da Federación Galega de Librarías, por certo, tamén, o da Federación Galega de Librarías, está hoxe aquí como poeta. Nese terreo ten publicados nos dominios de Leviatán, de 2001, Glosarios, de 2004, Pegadas, de 2006, Home Invisível, que acadou en 2017 o Premio de Poesía Erótica Illas Sisargas, Minutos para a Medianoite, de 2019, por certo, en colaboración con Ramón Neto, e dúas plaquettes bilingües, galego-francés, como son Os Mortos da Rúa, Le Mort de la Rue, de 2016, e Todo vai de ondas, que saiu neste presente de 2021. Prácticamente de volta do seu periplo belga, agora xa no sur da Galiza, é un gusto acoller na súa terra e escoitarmos a recitar a Xavier Queipo. Moitas gracias, Yolanda, por esas cariñosas palabras. Moitas gracias a todos vostedes por estar aquí. Eu trouxen aquí unha morea de libros, non sei onde os vou a poñer porque esvaran, pero, a ver. Bueno, non te preocupes. Respetando isto, podes ter algo de sitio. Vou ir collendo un por un. Aquí está a orde. Bueno, primeiro o poema que os vou a ler é o que tedes no tríptico, o que apareceu no tríptico, que se chama Nunatak. Nunatak é unha palabra en inuí, na lingua dos esquimós, que se refire a un lugar de resiliencia da natureza, no medio da tundra e dos desertos de xeo hai lugares onde renace a vida. Isto ten moito que ver coa situación que estamos vivindo, donde a resiliencia, a resistencia tamén é algo moi importante. Xa sen máis paso a lervos Nunatak. Ventos circulares confundindo compases, ventos de furacán na vasteza das praderías de xeo, auga corrente gurgullando en regos de neve derretida, rochas arrincadas dos glaciares, camposantos de aves migradoras, calillas e moventes nun mar xeado, refuxo de animais preeiros, de arañas e insectos en ámbar, e daquela, pasada a fronteira do visível, nas lindes do glaciar, centos de especies, borboriñando vida, agromando en multitude, arañas leonadas, de quelíceros serrados, liberiñas, carunchos, abellóns, bolboretas descansando as súas linguas espirais, liques, carriza, fentos, lunularias, xardíns de flores de cheiro almiscrado, delicadas margaridas alpinas, papoulas diminutas, saxífragas de follas peludas, procurando acumular a calor do sol escaso, extraña desolación de contornos encontrados, ventos circulares confundindo compases, auga corrente gurgullando en regos de neve derretida. Nunatak. Agora paso a lervos un poema que se titula Dos inventarios de Adán, para aqueles que pensan que a lingua española é exactamente igual que a galega, pero con diferentes preposicións, vou vos facer o que un Adán galego no seu día fixo con ervas, con paxaros e con peixes, terra, aire e mar, para que vexades, entre outras cousas, a riqueza do noso vocabulario. Uces, queirugas, saponarias, arreitós, verbascos, estalotes, espadeiras, albeirotas, tremedeiras, uvas do can, abrótegas e leites de galiña, paxariños, gurgullos, ervas mouras, carqueixas, abelouras, hipéricos, malvas, polígalas, agulleiras, couselos, pernasías, resedas e saramagos,
buxos, vasallos e trobiscos, beldros, farnelos e lavazas, cardos, chicorias e macelas, abruñeiros, mimosas e capudre, días felices, de soños e xardíns, fúlmares, pardelas e paíños, corvos, marcatos, mergullóns, garzas, cegoñas, abetouros, flamencos, culleireiros, mazaricos, águias, miñatos, peneireiros, gansos, cines, cercetas e parrulos, mergos, pitas, faisáns e paspallás, grous, sisóns, abetardas e gavitas, píldoras, pernilongas, pilros e alcaraváns, arceas, becacinas, viruricos, merdeiros, gaivotas, araos e carráns, pombos, cucos, rolas e curuxas, mouchos, bufos, cirrios e bubelas, petos, calandras, lavercas, cotovías, picas, lavandeiras, andoriñas, chascos, tordos, merlos, lavacús, papuxas, folosas, picafollas, pegas, ouriolos, grallas e pimpín, bicos, verderolos, xílgaros e gaviadores, sargos, pargos, bagres e lubións, xardas, rinchas, bonitos e albacoras, lorchos, rubiocas, escarpóns, cachuchos, bogas, chaparelas, corvinas, chepas e dentóns, meros, cabras, cintas, robalizas, panchos, vellos, castañetas, muxos, fistularias, espetóns, uces, rayas e quimeras, momos, pastinacas, tabeiróns, quenllas, marraxos e cazóns, melgachos, zapatas, bocadoces, melgas, martelos, anxos e torpedos, Neptuno redivivo, mergullado no sal e na distancia, poñendo orde na entropía onde noutrora abogara Palinur. Do libro, xa despois, do libro Grosarios, vou a lervos un poema que se chama Cótaro, que forma parte precisamente dos glosarios onde se vai debullando palabra a palabra hasta construir un discurso. Cótaro, unha man acariñando a outra, unha cadeira antiga que no curruncho delimita o tempo e o baleiro, os pauciños descansando a carón do bol de arroz, soidade, un ollar agorafóbico. A folla dun ginkgo flotando na inmensidade do estanque, do Buda reclinado, campo do ideal, a crina de cabalo que deseña caligramas, amor, verba mentira, a que se acoller por mor do medo, dimensión acentuada, follas vermellas pintando unha árbore pouco antes de nacer, coordenada subxetiva, unión, escala variable, as pingas a esvarar no vidro do tempo, self-mutilation, cutting the flesh, martirio ou lealdade, con hemorraxia en lenzo, tolemia, tolemia compartida, honorable, steadfast, loyal, pequeño corazón de xade, wakashu, my dear wakashu, ceremonia do tempo, amor e soidade, sharing madness, as pingas de sangue no estanque das rase dos nenúfares, pequeno corazón de xade de ollar agorafóbico, honorable, loyal, steadfast, wakashu, my dear wakashu. Do seguinte libro, que se chama Pegadas, dous pequenos poemas. Un que se chama Soñando e un poema de 3 versos, nada máis. No inverno do ano 2000 eu escribín: a soñar na eternidade, dúas follas resisten no cabo dunha ponla seca. E do mesmo libro, un poema que se titula A caixa dos tesouros. Tamén feito en Vigo nunha tarde de abril do 2001, nunha das vacacións. Do príncipe o bico nos beitos ansiosos, da serea o engado e a cauda prodigiosa, de Avarís a seta de ouro que circunvalou o mundo, de Helena a singular beleza, de Xasón a ousadía na aventura, de Telémaco o peito lampo e atraente, de Patroclo
o compromiso de amor e de renuncia. Do Minotauro, o medo a ser el mesmo. De Ulises, a paixón polo retorno. De Penélope, a serena madurez. De Ícaro, o soño de voar. De Héctor, a fouteza na batalla. Quixen guardar, para min, na caixa dos tesouros. Agora vai un poema tamén curto, pero especial porque vai medrando e despois vai minguando progresivamente. É do libro Home Invisível e fala de un movimento lento. Titúlase Lento e di así: lento, lento avanzar das palabras, lento avanzar das palabras na túa boca, lento avanzar das palabras na túa boca húmeda, lento avanzar das palabras na túa boca húmeda e salvaxe, salvaxe e húmeda, a túa boca destila verbas lentas, salvaxe e húmeda, a túa boca destila verbas, salvaxe e húmeda, a túa boca destila, salvaxe e húmeda, a túa boca húmeda e salvaxe, no avanzar vagaroso dos aloumiños, a túa boca húmeda e salvaxe, no avanzar vagaroso, a túa boca húmeda e salvaxe, a túa boca húmeda, a túa boca, húmida a túa boca, húmida a túa boca lenta e salvaxe, húmida a túa boca lenta e salvaxe, no avanzar dos aloumiños, húmida a túa boca lenta e salvaxe no avanzar, húmeda a túa boca lenta e salvaxe, húmeda a túa boca lenta, húmeda a túa boca, zuga meu sexo sen que flúan verbas húmidas e salvaxes, zuga meu sexo sen que flúan verbas húmidas, zuga meu sexo sen que flúan verbas, zuga meu sexo sen que flúan, zuga meu sexo coa túa boca lenta, sen que flúan urros salvaxes da túa boca húmeda, sen que flúan urros salvaxes, zuga meu sexo coa túa boca, que flúan urros salvaxes, zuga meu sexo, que flúan urros en palabras, zuga palabras, zuga lento, lento. Agora vai un poema enumerativo do que se veu en chamar recentemente ecopoesía, porque ten que ver coa preocupación que moitos de nós, poetas e non só, temos sobre o medio ambiente. E se trata de unha visita a unha praia do norte, en este caso no Mar do Norte, e en troques de ir ás crevas, pois iba anotando o que iba atopando no camiño. Este poema ten antecedentes xa nos poetas da xeración beatnik. Enumeración nunha praia do norte. Longueiróns, milleiros. Cunchas invadidas polo petróleo dos mares do norte. Osi de sepia, vidros, plásticos multicores, cus de botella, pallas, plumas, mondas de laranxa, cordas, algas, cortiza de piñeiros bravos, trapos, panos, aerosoles, pegadas dun can pastor, ameixas veteadas en negro de anorexia, de anaerobiose e pesadelo véntico, troncos de árbores, escumas de polímeros, posidonias arrancadas polo mar bravo, puchas, redes, polietileno, monofilamento, enmalle, brochos, correas, luvas de infante composíveis, fumes, ondas, vasos de plástico rotos en estrías, zapatos, cangrexos calcinados, Venus verrucosas, cortizas, piñas de coníferas, latas de refrescos, tetrabricks de leite desnatado, posta de molusco cefalópodo, piche en bolas, en manchas, en pegadas nas cunchas e nas pedras. The sea that only brought confusion, the North Sea that only brought confusion. Agora, dunha antoloxía que se chama Onda Poética, 2018, vou ler, supoño que vou de tempo, verdad?
Vou ler un poema que se chama As linguas do paraíso. Cando eu cheguei a Bruselas e había 100 linguas registradas na miña comuna, é dicir, no distrito, pois eu pensei que o galego era unha máis. Despois fixen unha pequena reflexión de que o galego era unha lingua do paraíso, do meu paraíso, pero que eu estaba vivindo, levaba 30 anos casi vivindo nun outro país, aquelas tamén eran as linguas do paraíso. E todas as linguas que se escoitaban na rúa, as 100 delas, eran as linguas do paraíso para a xente que as falaba. Comeza cando eu era pequeno. E di así: cando eu era pequeno, ben pequeno, na idade asustadora das preguntas, ulo paraíso demandei. Pai, sen dubidar un intre, respondeu certeiro: sempre entre dous ríos has a topar, se así o procuras con afán, o paraíso do que nunca sairás. Entre dous ríos, pensei entón, entre o Sarela e o Sar, onde fica a casa dos avós en Compostela. Entre dous ríos, o paraíso, pensei de súpeto. Entón, a lingua na que o pai fala será por forza a lingua do paraíso. Pasou o tempo, que tantas sorpresas procura. Na escola me contaran, sen arroubo, con rotundidade de dogma inventado, o paraíso está entre o Éufrates e o Tigris, ríos afastados que lindan co deserto. Saín ao mundo a recorrer distancias e comprobei por min, con certo abrallo, que o paraíso ficaba lá nos trópicos, entre o Congo nutricio ensanguentado e o Zambeze enzado de caimáns. Un amigo, que por alí viaxara, dixo ser a Amazonía toda, coa súa rede milagreira de afluentes, o paraíso perdido que soñaran os ancestros que zarparan sen retorno. Lin, nun libro de viaxes á India, do comezo do século pasado, que entre o Ganxes e o Yamuna puxeran os deuses o panteón brahmánico, o paraíso a onde nunca se retorna. O yin e o yang nos ríos inmensos que percorren a China en mutación, o paraíso confuciano e taoísta, as tres gorxas do río Yangtze e o río das pérolas, co seu alfoz precioso. Agora estou aquí, nesta terra de acollida, terra fértil, baril e agarimosa. Xaira domosa do Escalda e dos Canais, e sei de certo onde se encontra o paraíso, a que un día cheguei para ficar. Nas rúas, sons de cordas mesturadas, daquela, as linguas que aquí se escoitan, que falan os amigos e os veciños, serán todas elas, pois, as linguas do paraíso. E xa para rematar, no libro que non quixo ficar no seu lugar, leereivos un poema que ten un algo de político, porque fala, titúlase Dende o alto, e é o resultado de ver unha exposición de fotografías aéreas na Casa das Artes de Vigo, que tamén se expuxera en Bruselas antes. E de aí cheguei á conclusión, e xa veredes por qué, de que os políticos gostan das fotografías aéreas. Dende o alto, todo é distinto. Nubes de flamengos e de garzas, volcáns con lagoas averdadas, glaciares e moreas fluindo cara ao mar. Dende o alto, a miseria non existe. As sombras sobre as dunas non agochan guerra. As placas de xeo non falan do inverno permanente. Os campos de algodón non son cementerios de escravos. Dende o alto, todo é distinto. Cabalos quiméricos e fendas na rocha, bosques arrasados polo lume provocado, ruínas perdidas baixo un manto de area. Dende o alto, a miseria non existe. As cidades calcinadas son estrelas nun firmamento verde. As favelas fan bonito, coa súa combinatoria de cores. As pragas de lagostas son nubes dunha brétema preciosa. Dende o alto, todo é distinto. O gando vadeando alegre un río do Uruguai, as aldeas de palafitas nas augas de Filipinas, as caravanas de dromedarios chegando a Tombuctú. Dende o alto, a miseria é diferente. Agóchase na inmensidade e non se ve. Se cadra,
Por iso as mentes ben pensantes prefiren sempre as fotografías aéreas. Moitas gracias. Pois non será agora tan amplo, quizáis como puidese parecer o salto que désemos se nos situásemos, por exemplo, pois no país onde Xavier tantos anos viviu e aquel no que naceu o noso seguinte convidado. En 1955 naceu en Suiza Liang Yan, fillo dun profesor de inglés que lle inculca unha educación en cultura clásica, incluindo a poesía chinesa clásica, pero do que el rexeita aprender a lingua estranxeira, ao menos nun primeiro momento. Axiña a familia regresa á China de orixe e Liang criarase e cursa a primaria en Beijing. O estalido da Revolución Cultural, en 1966, vaino acabar por enviar ao campo, nunha campaña de reeducación polo traballo, na que asume todo tipo de labores, incluído cavar tumbas. É xusto por aquel tempo, en plenos anos 70, que comeza a cultivar poesía, a pesar da prohibición expresa do goberno. Concluída a Revolución Cultural e morto Mao Zedong, en 1977 regresa do campo xa de volta para Beijing, afrontando tamén un trauma como a perda da súa nai. Entre estes finais dos 70 e os 80, Liang Yan intégrase nun grupo de poetas, entre eles o célebre Beidao e outros como Duo Duo, que serán cualificados como poetas brumosos ou escuros, os Misty Poets, críticos coa Revolución Cultural, por tanto, co realismo literario a prol dunha ulterior propaganda política, influenciados pola primeira xeración de músicos chineses de rock, e convencidos da autonomía e autorreferencialidade dunha arte que pode abranguer dende o comunitario ata o subxectivamente sentimental. Nesta época, este grupo de poetas será fondamente criticado, perseguido e ata emitidas ordes de arresto contra nomes como o do propio Liang Yan. De feito, e intentando poñer terra de por medio, o noso poeta comeza a viaxar polo mundo e encóntrase vivindo e escribindo en Nova Zelanda cando os sucesos de Tiananmen. Implicado en accións de protesta contra o goberno chinés, a súa obra entra axiña na lista negra, 2 libros pendentes de publicación van ser cancelados e a súa cidadanía chinesa arrebatada. Dende entón, foi aprobado o Estatuto de Refuxiado por Nova Zelandia, experimentou varias estadías longas no estranxeiro como autor en residencia, entre elas unha prestixiosa bolsa DAAD en Berlín, que obtivo entre 1991 e 1992, e outra na mesma cidade entre 2012 e 2013. E reside hoxe finalmente entre Berlín e Londres. Ten publicados 15 volumes de poesía, 2 de prosas e multitude de ensaios. Traducido a máis de 30 linguas, está considerado unha das voces máis representativas da literatura chinesa actual e o seu nome ten soado entre os candidatos ao Premio Nobel. Fixo por obras como Yi, Onde o mar queda quieto, Círculos concéntricos, Cabalgando peixes, poemas de 5 coleccións, poemas do Val de Li, poema narrativo, Neve de aniversario, etc. Por elas acadou galardóns internacionais como o Premio de Poesía en Traducción Sarah McGuire do Centro de Traducción neste presente 2021, o Premio Yu Ge dos galardóns Milwo de Literatura en China en 2020, no pasado ano, o Premio Sulmona en Italia en 2019, o Premio Internacional de Literatura Nord-Sud tamén en Italia en 2019, ou a Bolsa Internacional de Poesía János Pannonius en Hungría en 2018. Iso só por mencionar os máis recentes. En 2017, poema narrativo foi seleccionado como traducción recomendada pola Poetry Book Society do Reino Unido
ao tempo que gañou o premio do Pen Club inglés. En 2016, Yang Lian acadou o Premio Internacional de Poesía Pacífico en Taiwán, en 2014 o Premio Internacional de Literatura Capri e en 2019 o Nonino, ambos en Italia. Para alén disto, foi escollido por a directiva do Pen Club Internacional en 2008 e tamén en 2011. En 2012 foi nomeado membro da Academia Norueguesa para a Literatura e a Liberdade de Expresión e dende 2014 profesor distinguido e escritor en residencia da Universidade de Shantou, en China. Vai ser unha honra, dende logo, poder escoitar por vez primeira en Galicia a referencial voz poética de Liang Yan. Gracias. Buenas noches. Well, I said something. Today, it was my first time to be in A Coruña, and I walked through the city, feel not only beautiful, but so close to my heart. Esta é a primeira vez que está na cidade da Coruña, estivo paseando pola mañá ao longo dela, non só pudo apreciar a súa beleza, sino que a sentiu moi próxima ao seu corazón. Especially when Yolanda introduced me those beautiful buildings or the sailor's home, and make me even more feeling of a family, come back to family, because all poets are sailors. Especialmente cando lle explicamos sobre a arquitectura coruñesa, sobre as galerías como antigas e orixinais casas dos mariñeiros, porque para el os poetas do mundo tamén son de algún xeito mariñeiros. Whatever we are politically in exile, or actually we write poems line by line, we feel that we are sailed into the sea. Mesmo se estamos exiliados políticamente, como se escribimos poesía verso a verso, estámonos adentrando no mar. So those splendid buildings are our home. Así que esos edificios son de algún xeito tamén a nosa casa. And my first poem here is not only travel from the space, but also travel from the time. E este primeiro poema que vai ler non só viaxa a través do espazo, dende lonxe, sino tamén a través do tempo. It's based on the Chinese Bronze Age, which is more than 3,000 years ago, and the great bronzes, there's always carved a strange face called Tao Tie. Ven da antigua idade do bronce, da arte chinesa, de hai 3.000 anos, pezas de bronce nas que foron gravadas extrañas formas. But nobody really knows what's that Tao Tie actually symbolically meaning what. Yeah. Pero nesas gravados, conocidos como Tao Tie, unha especie de demo, ninguén acaba de saber de todo cal é o significado oculto que hai detrás. So these poems, every line is a question. Polo tanto, neste poema, case cada un dos seus versos é unha interrogante. Okay, I read you in Chinese first. 饕餮之问。北极星嵌在额头正中，幽蓝晶亮，铜如冰，毁了一切。被蒸煮的少女，孤零零怀抱着一切，逃出安阳，逃进阴之夜。没别的光，除了这目光，奢华摩洗一把大月，粉嫩的残枝稳落在哪儿？千百年，抬头，我们就在陷落，水切齿，总在下面，
少女坍塌为哗哗声，嚼或者嚼。千百个字再分裂，还是唯一那个，一笔写尽流淌的蒸煮10000次，肉仍沁着忧伤。醒来，嚼恰是嚼。这张脸比不在更无情的存在，这种无力盯着谁就把谁凿穿成隘口。魔啊，什么美不是血淋淋的？浅浅的青铜上浮雕着我们浅浅的漂浮。铜之轴冷冷一问，又把天空变小。冥冥之黑里，多少不升不降的太阳。少女婀娜自阴之夜荡毁，一缕香碾熄了灯火吗？人面兽面都温顺依偎进了青烟吗？什么也不说的语言已完成了祭祀吗？Cuestións sobre o demo Taoti. A estrela polar xusto no centro da súa fronte. Azul profundo e cristalina a súa pupila de xeo. Todo o destrozou. Abrazao todo a solitaria e fervente rapaza. Fuxir de Anián e escapar cara a noite de Yin. Non hai máis luz ca esta visión, afiando un machado enorme con tal suntuosidade, onde foron caer as tenras polas rotas, mirando o alto por centos de anos, a cougarnos. A auga sempre rincha os dentes, debaixo de nós. A moza colapsando nun gargarexo, Taoti prende ou morde? Centos de palabras abertas pola metade seguen a ser o único carácter. Aquel no que o machadazo captura o fluir da vida foi 100.000 veces cociñado, a carne aínda empapada en dor para volver á vida. Está prendendo, morde. Ese rostro é aínda máis desapiadado ca o non ser. Esta impotencia fitando fora embiste nun burato ata zurralo. E que beleza non é sanguenta. A nosa flotante vida está gravada no suave relevo do bronce. Encolle espazo con frialdade o eixo do pupilo. Cantos soles non se erguen ou poñen na escuridade do nomear. De volta da noite Yin, a moza banéase gracilmente. Acaso apagou unha fina fragancia toda a luz? Non sosteñen os rostros bestiais e humanos suave vapor. Cumpriu ao fin o sacrificio a inefable linguaxe. Grazie. Well, last poem was every line is a kind of a question, but next poem, every line is in the form of a negation. Se o recente poema, en el cada verso era un interrogante, no que ven a seguir cada verso é unha negación. You maybe know a Chinese artist, his name Ai Weiwei, and he has an installation. It's called the Sunflower Seeds. Tal vez coñezades o célebre artista contemporáneo chinés de nome Ai Weiwei. El ten unha instalación cuxo título fala dunha bebida de xirasol. Some years ago, he was taken to jail in China, not because of his arts, but because of a political problem when he went to Sichuan to check out earthquake.
Uns anos atrás, el foi encarcerado non pola súa arte, sino por un problema político cando regresou a Sichuan a comprobar o resultado do terremoto. That earthquake actually, when it happened, was so many school buildings were collapsed, and more than 5,000 kids was killed immediately. And there was great tragedy, but when he went over there to check out what's the problem, he was taken by the local authorities and put in jail. Tras ese terremoto, moitas escolas se derrubaron e moitos nenos morreron. El foi apresado e encarcerado nese momento. Then I thought, well, he probably was one of so many millions of those sunflower seeds he made in his art. El foi, de alguma maneira, unha desas bebidas de xirasol que introduciu na súa instalación. Okay, one more, just Du Fu is I mentioned this poet's name, Du Fu. He is a very wonderful poet, but from a Tang dynasty, which is 1,200 years ago. 1,200? Yeah. How many years ago? Tang dynasty? Yeah. Tamén se menciona no poema Du Fu, o poeta célebre da dinastía Tang, de hai 1,200 years. de hai 1.200 anos. Okay, here's the poem. 一粒葵花籽的否定句，不能想象，这瓷质的江水中，曾泊着杜甫的扁舟。我不认识月光，只看见诗句的皎洁在一行行衰减，至无人，至象征，谈论一切又回避一切。我不是象征，死在一粒葵花籽硬壳下的太阳，也不是孩子们雪白坍塌的肉，并没有消失。一条破晓的地平线，不可能忘了那阵疼。骨头被玻璃切开时，像玻璃。来不及叫喊，才不得不在每天的曙光中叫喊。一场地震不会停止，一种窒息不在死后种植到天边的栅栏，靠着更难堪的沉默。因此，我不怕。年轻女警察审视我的裸体。它被烧制成型，和你的并无区别。不知道别的罪，除了1万次加深自己的罪，不落进泥土，只落进流不动的江水中。不在乎石头含着的金黄，得继续含着，像滴杜甫的老泪。不让这首诗沉沦为冷漠死寂的美。As liñas de negación dunha bebida de xirasol, para Ai Weiwei. Imposible imaginar que a chalana de Du Fu estivo unha vez ancorada neste río cerámico. Non coñezo o lugar, só vexo a claridade do poema, atenuada liña a liña, ata unha non persoa, ata os símbolos, contestando e evitando o todo. Eu non son símbolo, un sol morrendo baixo a casca dura da bebida de xirasol. Tampouco o é o sol, a nívea e derrubada carne dos nenos. Nin desaparecín. O horizonte da aurora esqueceu incriblemente aquela dor. Osos como cristal rebandado por cristal. Non gritei, así que debo gritar a cada primeira luz. Un terremoto nunca queda quieto.
Non é necesario afogar os mortos plantando ringleiras de balados ata os confíns da terra, esposando un silencio cada vez máis vergonzoso, así que non teño medo. A moza policía interrogando o meu corpo espido formouse a partir do lume, non é diferente o voso. Non coñezo outra forma de esfarelarse que 100 millóns de esfarelamentos dentro de min. Non caen en chan ningún, só no río que non pode fluir, ao que nada lle importa esa flor amarela da pedra, que ten que continuar, que conterse, como unha pinga das vellas vaguas de Du Fu, negándose a deixar que o poema afunda nunha morta beleza indiferente. Well, my mom died very early, in 1976, when she was only 50 years old. A miña nai morreu de xeito temperá no ano 1976, cando só tiña 50 anos. And then my father had been living a very long time, but unfortunately, he died December in 2020. So it's a little bit more than 1 year ago when he was 98 years old. 98, yeah. Posteriormente, o meu pai viviu unha longa vida ata hai agora aproximadamente un ano, decembro de 2020, cando tiña 98 anos. But I couldn't go back to China and to be with him at end of his the last time because of this coronavirus. So yeah, it was very sad happening. Pero non, pola situación sanitaria non puiden estar ao seu carón no último momento, así que foi unha situación moi triste. Link our let's say, the exiled experience and life, I wrote a poem for both my mother and my mother for the first time. And today is also my very first time to read this poem publicly. E dende a experiencia do exilio decidiu escribir un poema para ambos os dous, para o seu pai e para a súa nai xuntos por primeira vez, e esta vai ser a primeira vez que o lea públicamente. Yeah, I feel somehow this poem was written for La Coruña. Yeah. Ahora sinte que de algún xeito este poema foi escrito para ser lido aquí na Coruña. Okay, you will hear this.《海上家书》献给母亲、父亲。死亡才是我们新的家庭。烛火不理睬一只笨拙的手，它畏缩，像个日子躲进仙客来。也躲进照片留住的你们眼中的笑意，依旧摇曳。此刻是座小小的天池叠加的水波叠入冰的形式。死亡才是我们新的家庭。诗燃着长明灯，我燃着长明灯。还亮在相隔44年的同一个冬夜，两张脸，两个被光镂刻的俯下的一侧，不回头也知道在写信。窗外连成一片的黑，汹涌连成一片的海，生命只薄薄一页，写满了字，写不下字。死亡才是我们新的家庭。一场病的海底，一次次被清空，
此刻，我是复数，我们是单数。第一次嗅着空气中死亡、亡灵混合的味儿，第一封合写的家书投递自乌有的家，两个抵达记忆的名字肿胀成我的名字，并排的海浪俯拍一个小海。死亡才是我们新的家庭。人间多小啊！一只冷艳的骨灰瓮，盛着所有离别。血缘的蜡烛，搁在窗台上。谛听的冬夜，一切都是回来的。双倍的黑暗使我显形，笔尖分娩的孩子，血型是涂改不了的戳记。轮回之诗，书皮儿粉嫩，体温那么精致。死亡才是我们新的家庭。惨痛如一场梦，甜美如一场梦。谁呀，坐进被孵化的天际，死着你们的死。仙客来像一阵微风，吹散骨灰，凋谢在我怀里，偏跹在我怀里。我一株肉身的火蛇，亲人们金黄驻足，舔到海与夜，裸出海与夜。死亡才是我们新的家庭。一声不认识的啼哭，血淋淋等着命名。Carta a casa dende o mar. Dedicado a miña nai e meu pai. A chama da candea non fai caso a torpe man. Retrocede, igual ca o día. Agóchase nos ciclaminos. E ocúltase no riso dos teus ollos unha fotografía retén, escintilando coma sempre. Este intre é un pequeniño encoro do ceo, ondas superpostas pregadas á forma do xeo. Só a morte é o noso novo fogar. A poesía está a acender a chama eterna. Estou a acender a chama eterna. Tras dunha separación de 44 anos, seguen a arder na mesma noite invernal dous rostros, inclinados cara a un lado e ámbolos dous gravados pola luz. Sen mirar atrás, sei que están escribindo unha carta fora da xanela, ondadas negras conectadas nun mar conectado. A vida é só unha delgada páxina, toda escrita con palabras, pequena demais para as palabras. Só a morte é o noso novo fogar. Un doente leito mariño, despexado unha vez e outra máis. Este momento, son plural, somos singulares. Por primeira vez, capto no aire o olor das almas defuntas mesturándose. A primeira carta a casa coescrita, enviada dende un fogar inexistente. Dous nomes que chegan á memoria, hinchados dentro do meu nome. As ondas danlle lapotes ao pequeno mar de lado a lado. Só a morte é o noso novo fogar. Este mundo mortal é tan pequeno, unha urna cineraria tan fría e adorable. Contendo todas as despedidas, a candea da consanguinidade deixa no peitoril unha noite de inverno que escoita de moi perto. Todo regresou. A dobre escuridade faime visible. Un neno, entregado pola punta dun bolígrafo, estampado cun grupo sanguíneo inalterable. O poema da reencarnación ten unha fráxil funda rosa, xa que é tan linda a temperatura. Só a morte é o noso novo fogar. Agonizante como un soño, doce como un soño.
Oh, quen, morrendo, senta no horizonte eclosionado as túas mortes, ciclaminos como unha brisa espallan cinzas e osos, murchan e caen entre os meus brazos, nos meus brazos tropezan lixeiramente. Eu, lingua de carnosa chama, onde os seres amados son de ouro e marcharon, lambe até o mar e a noite, expón o mar e a noite. Só a morte é o noso novo fogar. Sons dun pranto irrecoñecible, pingan sangue mentres agardan un nome. Gracias. Gracias. Thank you so much. Gracias. Gracias. We are getting closer and closer. And now we arrived Spain. Yes. Ben, pois agora estamos aproximándonos cada vez máis perto, tamén máis perto do final do recital, así que nos achegamos ao territorio español. Imos co poema de Goya. My next poem is about a name you are all very familiar, Goya. O seguinte poema ten relación, está inspirado nun nome co que estamos familiarizados ou familiarizadas, Goya. But actually, I wrote this poem when I was in China, when I was very young, but 27 years old, but I already experienced Cultural Revolution, and there was very painful time. So when I saw Goya's last, the black paintings, I was deeply shocked. De calquera xeito, escribiu este poema cando era moi novo, cando tiña 27 anos, experimentando en carne propia a revolución cultural, un tempo moi doloroso. Aí, nese momento, coñeceu as últimas pinturas negras de Goya. And I was in Madrid, I was in Prado Museum, I was in that room around me, the black paintings. I sit there for more than 2 hours and thought about this poem. I feel, yes, it's still quite correct. Bueno, aquelas pinturas impactaron moito, máis tarde viaxou a Madrid, coñeceu o Museo do Prado, puido contemplar directamente as pinturas negras de Goya e seguiu sentindo o mesmo e que fixera o correcto escribindo sobre iso. And you all know, at the very end of Goya's life, he becoming deaf. And by chance, my ears also not so good, so I'm getting closer to him. But at the same time, when I look those paintings, I think now it's not he should listening the world, but the world must listening him. Como sabedes, nos últimos tempos da súa vida, Goya ficou sordo, o ouvido do poeta tampouco é o millor, cada vez está máis próximo, cada vez se sinte máis próximo del. Quizáis nos últimos tempos Goya non escoitaba as palabras, senón que as palabras o escoitaban a él. Just making something a little bit more fresh and interesting, I will ask Yolanda to read the Galician translation first, and then I will read the Chinese. Para refrescar un pouco e facer algo un chisco diferente, vaime pedir que lea primeiro as traducións ao galego que fixemos destos poemas para seguir ca versión orixinal en chinés. Así que leo a última habitación na vida de Goya. Por fin a habitación marcha lonxe. Un can foxe a beber sopas baixo a area, bebe cunha culler de cranio o único líquido. Flotando ao fin nunha paisaxe despoboada, no sombrizo pantano, matas e arbustos cobren o ceo
paxaros voan de dor, laian con patetismo sen poder parar alterar a terra. Mulleres malignas reúnense como unha flor flexible e grácil, os seus órganos radiantes florecendo nas cabras, en danzas de celebración. Só o peixe morto estivo vivo unha vez. Globos oculares fitando, un branco relucinte, colapsan. Ninguén entende. Esta xigante granada negra, cabeza hidrópica, de orellas podres, como ese escoitado silencio arrasa unha vida, como os anos se volven unha casa para prender o loito, e como a madeira seca dentro da carne, sons de algo que creba. Crava o home xordo á parede, axítanse os membros, tece unha rede. O morto fai a súa presenza, dilatando unhas ventas asustadas. Os últimos días chegan un após o outro, unha extensión de oso resecado polo vento, medula, formada como as cordas da man, tras as ondas de choros roucos, flacidez, mudo silencio. Agora, a este muro medráronlle ouvidos, que xa non oen máis a treboada, difuminada na distancia e a penumbra das candeas. Esta pluma espalla puntos cegos, como a bocas abertas nun sorriso silente, tragando a pedra da soidade ata profundidades con forma de abismo e dilapidado o mundo enteiro, ata que o cuarto se abarrota de fantasmas totalmente descoñecidos, cantando arredor do leito, inmortal no intre en que morre alguén. Mundo, cando non podes comprender, só escoita.格雅一生的最后房间，最后，这房间远去，一只狗逃到沙下喝汤，喝骷髅的汤池里唯一的液体，终于漂浮成一幅无人风景。阴暗的沼泽上，灌木丛抹杀天空，飞鸟在痛苦哀嚎，已无力搅扰大地。魔女们聚集如一片柔软的花朵，像山羊盛开鲜艳的器官，在庆典中舞蹈。只有死鱼曾经活过，眼珠白花花瞪着，崩溃。没人懂得，这黑色石榴的硕大头颅浮肿，并烂掉了耳朵。那被听见的寂静怎样移平一生，岁月怎样成了更换丧服的房子，而肉里是一块木头干燥劈裂的声音。把笼子钉在墙上，四肢爬动，接着往死者鱼贯而入，张大受惊的鼻孔。末日接踵而至，一截风干的骨髓，形似手的弦，于阵阵嘶鸣之后，松弛哑没。现在，是这墙长满了耳朵，却已不听烛光悠悠远远扩散的风暴，这笔触遍布盲点，像一张张无声咧开的嘴，吞咽着孤独的石头，在深处形同冤首，便挥霍整个世界，直到房间里挤满素不相识的鬼魂，绕床而歌，不朽于某个人垂死的一刻。世界，当你不能理解时，你聆听吧。Okay, here now is the last poem. I have to realize that, I have to say that I just realized, actually, it seems I wrote so many poems for
a Coruña. Chegamos ao último poema. Pensa que trouxo demasiados poemas para a Coruña? Claro que non. And this next poem was directly about the sea, which is everybody knows very well. Yeah. Este poema fala do mar, co que todos estamos tan familiarizados. It's part of a sequence which titled Where the Sea Stands Still. Fai parte dunha secuencia, dunha serie de poemas que se titula Onde o mar se detén. Well, that was my important works for my life, because the time when I wrote that, it was, I call the darkest time in exile life. E veñen dunha época que el considera das épocas máis escuras da súa vida durante o seu exilio. And this poem, almost like a journey, brought me into the understanding of why I have this exile life. E este poema, de algún xeito, é como unha viaxe que o foi conducindo ata entender o porqué do seu exilio. Anyway, long and short, the ending of the poem is build up images like a man stand on the cliff of the coast and watching him or herself on the boat to set sail, travel out, set sail. E remata, de feito, o poema coa imaxe de alguén que se abeira a un abismo, a un cantil, e se contempla a sí mesmo, a sí mesma, marchando, viaxando longe. So all the external journeys are the part of internal journey. Así que todas esas viaxes cara fora fan parte da viaxe interior. Okay, this part we are going to read for you, you could think it's like a poem about poetry. O fragmento que imos ler a continuación deste poema é un fragmento que focaliza o tema da propia poesía. Onde o mar se detén. A enciclopedia en 1000 tomos das ondas martela as frases. As pedras borraron o coro. Non hai poesía que non sexa cruel. Para rematar a súa entrevista co poeta, o frío flúe en coágulos dende a pel branca como a neve. As silvas arrastran o interrogatorio do inverno. Sempre recollidas pola derradeira liña, o cadáver é sempre o niño onde os pitiños non poden nacer, reflexo do mar nun muro matutino. Deixa que a palabra, e a palabra totalmente á vista, soterren un home baixo terra. Non queda máis que a nube negra do poema, que é devorada a cachos pola súa escritura. Como se escapa un inválido nas matinacións da súa doenza, a autobiografía da morte abraza os mortos no ceo. Non hai beleza que non sexa cruel. Non hai dedo de poeta que non sexa aserrado. Sol poñente que arde manso entre páxinas tan brancas, pronunciando un medo impronunciable. 大海停止之处，海浪的1000部百科全书打进句子，岩石删去了合唱队。没有不残忍的诗能完成一次对诗人的采访。寒冷从雪白皮肤下大片溢出，灌木引申冬天的提问。总被最后一行掏空的遗体，总是一只孵不出幼雏的鸟窝。一个早晨，墙壁上大
海的反光，让词与词把一个人醒目地埋在地下。一首诗的乌云外，什么也不剩。谁被自己的书写一口口吃掉，像病人被疾病的沉思漏掉一部死亡的自传，用天空怀抱死者，没有不残忍的美，没有不锯断的诗人的手指，静静燃烧，在两页白纸间形成一轮落日，说出说不出的恐惧。Gracias。Pois ata aquí, efectivamente, o cuarto recital desta 13ª edición de Poetas Dinversos. Xexe, Lian Yan, moitas grazas, Xavier Queipo, grazas ao Concello da Coruña, Área de Cultura e Servizo de Bibliotecas, ao Ágora, María Esperón, o técnico de son, os responsables do streaming. No que respecta ao noso sempiterno compromiso coas librarías de barrio, xe dende este mesmo barrio da Agra do Orzán, dende onde a libraría Suevia nos achega basicamente os títulos do convidado galego, a espera de que podamos contar con algún libro de Lian xa distribuído neste estado en traducción a algunha das nosas linguas. Grazas, Mitas, por achegarnos eses libros do Queipo, e aquí o tedes tanto a él como ao propio Lian Yan, se queredes facerlle aínda algún comentario máis de perto. E grazas sobre todo a vos por teimar nesta resistencia e seguirnos, sempre conseguindo conciliar pois, o sentido da responsabilidade sen entrar en pánico e continuar a alimentarvos tamén e gozar da cultura, sempre con tan agarimosa curiosidade, lealdade e boa disposición. Vémonos agora sí que xa, nun bo anaco. Pois haberá que esperar o último luns de febreiro, o último luns de febreiro, que é nin máis ni menos que o último día de febreiro, o 28, para desfrutar dun fantástico recital en galego e castelán, o que nos ofrezan a coruñesa Pura Tejelo xunto a unha das meirandes voces poéticas de Colombia, mesmo de toda Latinoamérica, Piedad Bonet. Será, como digo, o luns 28 de febreiro, pero ata entón que sexan os reis xenerosos con todas vos e con todos vos, e despidámonos aínda de Lian e de Xavier con este agarimoso aplauso.